Numerosos lucenses sumáronse á gala anual de Afalu organizada no Círculo das Artes pola Asociación de Familiares de Enfermos de Alzheimer con motivo do Día Mundial desta doenza que afecta a unhas 70.500 persoas en Galicia. O deputado de Formación asistiu xunto a membros da directiva a este encontro no que actuaron a agrupación musical Sons e Soños e o coro do Hospital Universitario. Miguel Fernández lembrou que a institución provincial mantén unha estreita colaboración con Afalu, a asociación que naceu no ano 2002 co obxectivo de atopar solucións para mellorar a calidade de vida das persoas que padecen Alzheimer. En concreto, a Deputación colabora anualmente cunha achega económica de 12.000 euros para desenvolver un programa de estimulación cognitiva. Neste senso, destacou que as administracións públicas deben estar ao carón do tecido asociativo, apoiando iniciativas que favorezan o benestar xeral de toda a sociedade. Na gala, Afalu tamén entregou o premio anual ao voluntariado ao profesor e colaborador desta entidade, Jesús Rodríguez.